sendo gamberros. Mofa Evaristo caracterízase máis porque é un tipo que ten un verbo rápido, un tipo moi a nivel de coco moi incisivo, moi veloz, e eu ocúpome un pouco máis da parte máis que ten que ver co físico, un pouco, digamos que nos compenetramos nesa onda para levar adiante o traballo. Víctor é brillante no xesto e Evaristo é brillante na palabra. E logo son o buque insignia do perralleirismo, non? Son capaces de facer unha obra de teatro partindo de un cacho de pedra que topan polo camiño. Os dous son uns atorrantes. No noso primeiro espectáculo dicíamos que éramos dous irmáns xémeos que naceran, bueno, decía Kiko, que naceron digamos, no mundo do lumpen e que pasaron ao veciño mundo do teatro. Xe digo eu. Ti aquí? A que viñeches? A ver, a que viñeches ti aquí? Con o 99 comecei como Febefa en Finis Mundi Circus, facendo música e traballando en directo con eles. E dende aquela, estou traballando como Febefa. Tocar. Pois se viñeches tocar, tocas e calas. Hostia! Con todo o morro do mundo, que é algo que caracteriza o noso teatro e con moi poucos materiales, bueno, exactamente, pois fomos chegando ao público, fomos actuando aos bares, porque, claro, tiñamos onde actuar, actuábamos nos bares, e aí fixemos unha labor moi importante, casi sin querer, porque de repente a xente viña e decía, oh, que divertido o teatro, non sabía que isto era tan divertido. E de alguma maneira arrastrabas a xente ao teatro un pouco, pois, chamanlle grande, non? Outro tipo de espacios, non? O Febefa é un xeito completamente diferente de ver o teatro. Fora de todo o camiño que poda marcar calquera outro grupo, calquera establishment, calquera... Mo Febefa vai poñer en tela de xuizo a calquera ou calquer cousa que faga falta. Non me marxinan, do contrario, eles teñen cobertas todas as súas necesidades nun escenario. O que pasa é que nun momento dado quixeron ir un pouco máis alá e engadirlle un elemento musical a todo aquilo que estaban facendo. Entón, pois, por aí entrei eu. Pero vamos, poderían facelo eles dous, simplemente sacarían para diante calquer tipo de espectáculo que les se propuxese. Si Mo Febefa son uns gamberros, Kiko Cadaval é un deus dos gamberros, pero Kiko Cadaval é un neno, pero un neno deus e un neno deus dos gamberros. Se a terra onde nascemos é a nosa terra nai, pero se esa terra onde nascemos é unha terra anarca, unha nai que reneja dos fillos, que trouxa os fillos, a nai que trouxa os fillos, joditos fillos, trouxa os fillos, a nai trouxa os fillos. Saturno comía os fillos e a terra trouxa. Saturno nos come e a terra os trouxa. Quero facer logo os fillos de Saturno. O actuando como Febefa é outro tipo de diversión. Non é tan adrenalínico como o rock and roll, sin embargo é como un disfrute máis cerebral, máis intelectual, non sei, pero que realmente está aí. Nós sempre seguimos esa máxima de Bertolt Brecht, que é o de instruir deleitando, eso é fijo
nos nosos espectáculos, sempre teñen un aquel didáctico, non? Con moita sorna. ¡Ah, xentes! Tente solidariedade con este pobre diminuído motriz, impedido na súa movilidade, que así se arrastra pola varía irreparable do carriño que levaba polo mundo adiante. Fogo! Conxunte que apañei os maracachús!